A música en Vilagarcía non para ao longo de todo o ano. Dende a vila organizan diferentes eventos e festivais que permiten gozar de grupos de todo tipo. Tras a celebración do Agora Salón, a vila presenta o Agora Vermú. O Agora Vermú desde 2023 comeza no mes de maio, van a ser os 4 domingos do mes de maio, esos 4 domingos consecutivos, con grupos galegos, que tamén queremos resaltar que se lle dá ese espazo a grupos galegos, un xa con máis tradición, con unha trayectoria máis longa e outros pois moi de escena nova e de novos grupos emerxentes. Os dous primeiros concertos serán Galifunk e Lou Reyes con Rocking Corsarios. Empezamos con Galifunk o día 7, o primeiro domingo, no Piñeiriño. Galifunk Brass é pois unha banda inspirada nesas brass band americanas de Nueva Orleans, con estilo funky a rhythm and blues. Despois nos pasamos ao domingo seguinte con Lou Reyes, Rocking Corsarios, cun repertorio de versións de rock and roll dos anos 50, pensado en gran medida para bailar. O terceiro domingo, coincidindo con Santa Rita, actuará a banda de música da vila. Pero tamén temos un My Way, tamén temos Mocedades, tamén temos xotas, muiñeiras. Non queremos olvidarnos do repertorio galego. A banda de música de García, calquer banda de música popular, debémonos tamén ao noso repertorio, e tamén para Santa Rita, pois tamén interpretaremos xotas galegas e tamén pasodobles galegos. O último dos concertos será Lontreira. Cada un celebrarase nunha zona diferente. O obxectivo é fomentar a cultura en toda a vila e axudar a potenciar a hostalería. Que nos axudan a desestacionalizar, como decía, e ter un atractivo para a nosa cidade, e que teñen un retorno moi importante, non nos esquezamos, isto está pensando, en favorecer a noso sector hosteleiro, porque a que non lle apetece pois estar escoitando a música, estar tomando algo nunha terraza de un local de Vilagarcía. Todos os concertos terán lugar a 1 da tarde. Dende o Concello agardan poder celebrar máis concertos noutras partes da vila nas vindeiras edicións.